no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos xa benvida a unha nova edición de Informar, na que lles falaremos da veda do polbo que arranca este venres. Estaremos tamén en Aguiño para facer balance do que está a ser a campaña do Percebe neste mes de maio. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Este venres arranca a veda do polbo. Durante 45 días non se poderá pescar o cefalópodo en augas galegas. Boas impresións na confraría da Guiño ante os elevados prezos que está a acadar o Percebe neste mes de maio. Portos de Galicia inviste 750.000 euros na reordenación dos feiraos de Porto do Son e Porto Sin. As actuacións estarán en marcha antes de fin de ano. A partir deste venres e durante 45 días non se poderá capturar polbo en augas galegas. Esta veda pon fin a unha campaña marcada pola escasez de capturas, pero polos altos prezos. O inicio da veda este venres pon fin a unha campaña desigual caracterizada pola escasez de recurso e a elevada cotización. A campaña do polbo este ano foi nos mal. A maioría de todas as cofradías pois houve bastante pulpo, bueno, pulpo en cantidade subo a mitad do ano pasado, máis ou menos. O balance que fixemos foron 220 toneladas, lo vamos descargado hasta o día de hoxe. Bueno, o que si sí alcanzamos foi os precios. Precios, sí. Precios, sí, batimos récord de precios, sí. Chegou hasta 16 euros, está unha media de 10 euros que nunca alcanzáramos, pero bueno, o que é en cantidades, pois, pues, xa te digo, estamos a mitad do ano pasado. Non todo é debido á escasez tampouco, senón hai moitos factores que é o que é debido pola escasez de, en comparación de quilos en lonja, senón non porque há pouco, senón porque tamén moitos barcos soltaron, como houve bastante máis nécora este ano, e houve máis entola, pois ao haber pouco pulpo pues, cambiaron para outras artes, non? E non é o mismo que é que despachen 600 embarcacións que despachen 800 para o oficio do pulque, non solamente depende de nós tamén no preço, non? Senón que depende tamén de outras partes, como a Mauritania, Marruecos. Entón, claro, os Marruecos tamén estuveron parados, Mauritania tamén un pouquinho menos que outros anos. Entón, entre un pouquinho e outro, pois que a forte demanda que houve tal, pois sí, non chegaba para todos. Non? Dende a confraría de Ribeira seguen a reclamar a necesidade dunha veda subvencionada para evitar a saturación de outras artes e especies, dada a numerosa flota que se dedica ao polvo. Por aí Ribeira sempre pide un mes, o máximo dun mes. O que pasa é que sí, nós estamos, no que estábamos de acordo todas as cofradías é que fora o paro, que fora un mes ou dous ou tres, pero subvencionado. O problema que nós temos aquí en estas cofradías, tanto Ribeira como Bueu, cofradías moi grandes, polo tema do pulpo, é que é moita flota a que para en esa temporada, entón, para ir a outra arte, vas a incrementar, vas a saturar os teus compañeros que andan a betas, miños e outras artes, e botamos o mercado abaixo de outros peixes e masifícase moito esa outra clase de peixe. Non? A pesar das xestións realizadas polas confrarías este ano, o paro non estará subvencionado. Agardan que de cara á próxima campaña poidan contar con axudas durante a veda. Satisfacción na confraría da Guiño ante a boa cotización que está a acadar o Percebe con prezos moi elevados para un mes de transición como soe ser maio. Tras varias semanas de mal tempo, as condicións climatolóxicas comezan a acompañar no mar. Isto traduciuse nunha maior calidade e cantidade de percebe na lonxa da Guiño, que compaxina a extracción deste recurso con a valla e a meixa. Ahora estamos traballando que a meixa, aí na zona de Sálvora, e tamén o percebe, mas a navalla. Estamos un pouquiño, como sempre, intentamos repartir a xente para que si hai un pouquiño o que facer unha compensación entre o que é o precio e repartindo a xente, non é máis a demanda que haya e tamén o que a xente, canta máis xente traballa un produto, pois lógicamente pois vai a
a tender a baixar máis o produto. Entón, estamos un pouco repartidos. O que eu percebe, estamos traballando nunha zona pequena bueno, agora estamos traballando a maioría a percebe. Eu percebe, estuvemos traballando mal hasta agora, pero tamén estaba pouca xente porque o resto estaba máis ben destinado, estaba ao ourizo. Bueno, o percebe estaba valendo medianamente ben. Agora veis un pouquiño estes últimos días tamén porque nos caemos máis xente a ele, pero tamén hoxe, por exemplo, sabeu un pouquiño mellor tempo, axudou tamén, compensou un pouquiño o que é o bo tempo co marea tamén, que é unha boa marea, e hoxe quizás se está vendo un dos mellores percebes do que entra no ano. O prezo medio de todas as especies está a manterse en valores altos pro mes de maio. O precio pois anda sobre 50 ou 50 algo máis caro, hasta ahora, claro, non sabemos hoxe que é un pouco mellor, é o máis barato hasta 10, 11 euros. A ameixa tamén levou un bo precio, sobre todo a blanca, que hai pouca, que hai en Sálvora, que está sobre 20 e pico de euros, e a ameixa rubio ou roja, pois, sobre 9 euros, agora está sobre 7 e pico, a navalla sobre 10 e pico. Son uns precios bastante bons, realmente, para maio, que é un mes un pouquiño á espera do verán, non é un mes bo, nunca é. Deste xeito, segue a boa racha iniciada coa campaña do ourizo, que pechaba hai unhas semanas con valores históricos. A campaña do ourizo foi bastante boa. De feito, pois, melloramos un poquinho a do ano pasado. Tuvemos unha mellor media tamén, que foi a 7 e pico de media, chegou o precio máis alto a 10 euros. Bueno, moi contentos, ademais de que nos faltaron aínda uns días, aínda que nos quedaron para diciembre. 6 días creo que son, por eso que non hai queixa. De cara ao vindeiro mes, a confraría ten previsto abrir unha zona costeira máis ampla para traballar o percebe. Pretende así dar cobertura á alta demanda deste marisco durante os meses de verán, nos que os prezos tamén tenden a subir. Si se traballa mellor, si é mellor calidad, sobre todo de percebe, entón tamén hai algo máis de demanda, que claro, é o verán, sempre hai algo máis de turismo, e sempre sale un pouco máis. Entón sabemos que a partir de junio, julio, pois seguramente vai dar un pouco máis o produto, pero xa che digo, non nos queixamos tampouco en maio porque realmente aínda está valendo, percebe. Empezaremos o que é a zona de norte, que comprendo que é a costa daqui desde Couso hasta alá, incluída alá hasta cerca de Espiñeirido, Currubedo, todo Currubedo. Bueno, aí esperamos coller mellor percebe, pero bueno, vámoslo deixar aínda un poquinho máis para adiante, así como a agrupación de mariscadores que temos só decida, pois depois de valoralo, mirar as pedras, como van. Temos que intentar proteger e ao mesmo tempo mirar a plataforma para contar ca xente que temos e os precios que estea habendo, claro. Temos que intentar ganar o máximo posible e extraer tamén o menos posible. A abundancia de anchoa no Cantábrico está a traducir nunha caída dos prezos. A flota galega aboga por baixar os topes para revalorizar a especie. A flota do cerco leva xa consumida máis da metade da cota de anchoa no Cantábrico, fixada en 24 millóns de quilos. Por esta razón, apostan pola reorganización dos cupos diarios co fin de incrementar a cotización que nas últimas semanas está a quedar en valores moi baixos. Anchoa hai moita. Eu veño hora da lá, que botei alá un día ou dous, e fun ao mar, e anchoa vese moita no mar. Moita anchoa no mar. Que pasa? Que anchoa é pequena, que é iso que estou puñendo en riba da mesa. Por qué? Porque se a flota retrasáranos máis a coller xarda, que vivía ben, pois esta anchoa que agora é de 60, de 70, igual era de 40. Unha anchoa de 40 igual vai a 2 euros, e de 30 vai a 3. Bueno, pois estamos vendendo a 0,60. Onde collemos o peixe, a 0,60. Hoxe peixe outra vez vai ir a 0,60, porque é peixe de 40 e tantos. Entende? Bueno, pois este mundo de Dios que temos aquí, de peixe, que temos a costa chea, pero o que hai é que tratar de coller uns cupos, pero de outra maneira, traballar de outra maneira. A intención da flota galega é permanecer faenando no caladoiro ata finais de xuño, sempre cando non se esgote antes a cota. Penso que a flota estará chea, polo menos a Galleja, hasta San Juan, ou hasta que serga o caladero, porque vai mitad. Temos 24 millóns de quilos e van dos alá. Porque, claro, é moita anchoa que ven todos os días para a terra, moita. E dá a vida estes cupos que hai. Porque agora casi había que baixalos un pelín máis. Igual había que poñer 8.000 e 6.000. Porque igual o precio, pois mira, compensaba un pouco o precio. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo.
Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A Consellería do Mar agarda a cometer antes de que remate o ano a remodelación integral dos pantaláns de Porto do Son e Porto Sin. Ambas as súas actuacións suporán un investimento de 750.000 euros. A intención de Portos de Galicia é iniciar antes de fin de ano as obras de renovación integral dos pantaláns de Porto Sin e a dotación de dous novos pantaláns para profesionais en Porto do Son. Ambas as súas actuacións atópanse xa en proceso de licitación, a primeira por importe de 250.000 euros e a segunda por medio millón. As obras de Porto Sin consistirán na reforma integral dos pantaláns e a dotación de fingers nas 132 prazas existentes que reforzarán a seguridade da flota amarrada. Ademais da ampliación dos pantaláns, dotaránse de torretas de luz e auga. Polo que respecta a Porto do Son, o proxecto contempla a instalación de dous novos pantaláns na darse na exterior, de modo que se habilitan 50 novas prazas de amarre para esloras de ata 16 metros. Deste xeito, dáse resposta ás necesidades do conxunto da flota do Peirao, especialmente a de grandes dimensións que ata agora amarra a barloada. Estes proxectos véñense sumar ás melloras acometidas na Praza de Abastos de Porto do Son e a remodelación da Praza do Curro en Porto Sin. Cos comisos de marisco realizados polos gardapescas da Confraría de Cabo de Cruz, comezamos o noso apartado das breves. Continúan os casos de furtivismo nas concesións de Cabo de Cruz. Os vixilantes da Confraría recuperaron a pasada noite 55 kilos de bivalvo extraídos por furtivos nas súas praias. Os tres gardapescas opósitos sorprenderon os mariscadores ilegais faenando durante a noite e puideron recuperar a ameixa. Sen embargo, dende a directiva do opósito lembran que os furtivos tamén traballan a plena luz o día e en ocasións fan fronte aos vixilantes, chegando mesmo a ameazar ou agredir aos traballadores. De cara ao verán, cando se incrementa a presenza de ilegais, os mariscadores organizarán quendas de vixilancia para controlar a maior parte das súas concesións. O BNG solicita a Consellería do Mar a adopción das medidas necesarias para recuperar o stock de polbo, unha especie que ten experimentado unha importante caída no número de descargas, agravando unha situación que se repite dende hai anos. Dende a Formación Nacionalista demandan tamén que durante o mes e medio de veda decretado pola Xunta para o cefalópodo sexa subvencionado, evitando así que os mariñeiros compensen a perda de ingresos derivada deste paro sobreexplotando outras especies. A portavoz de pesca do BNG, Monse Prado, sinala que na actualidade hai preto de 4.000 profesionais dedicados á captura do polbo en Galicia, o que representa o 35% da pesca artesanal. Un dato que, segundo ela, evidencia a importancia desta especie para a economía dos mariñeiros galegos. Pois chegamos ao remate do noso informar desta semana dándolles conta dos actos organizados polo Club de Piragüismo Verducido con motivo do seu 10º aniversario. A nos tan só nos queda despedirnos desexando que teñan unha boa fin de semana e vémonos o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas á mesma hora. Dende a Deputación quixeron amosar o seu apoio e tamén o seu agradecemento a todo o traballo realizado nestes últimos 10 anos dende este club. Un traballo altruista, un traballo desinteresado, arduo, que fai que teñamos clubs deste tipo, un club como Club Verducido, que despois destos 10 anos temos que sentirnos orgullosos e orgullosas de todos eles e elas, porque son 10 anos moi frutíferos que tuveron pois cantidad xa de éxitos. E dende o Concello tamén se uniron a este agradecemento. Anxo Ribeiro deixou claro que o piragüismo é unha gran potencia para Pontevedra. Eu agardo que dentro de 10 anos pois este club siga medrando, igual que todo o piragüismo da provincia, non? Porque da provincia e, por suposto, da nosa cidade. Merece a pena moito apostar por el. Eu sempre digo ás empresas que, bueno, que teñen que apostar tamén polo deporte, pero o piragüismo é algo moi especial. Estamos en un entorno natural máxico, non solamente pois aquí arriba, sino tamén na ría. E eu creo que tamén, ademais das institucións, pois que cada vez máis empresas pois sean quen de ver neste deporte, pois eu creo que tamén un espacio onde poder invertir. O presidente da Federación Galega de Piragüismo, pola súa banda, lembrou o traballo ben feito deste equipo pontevedrés. O traballo e a línea é boa, hai que mellorar nese aspecto do club tamén a facilidade que os rapaces tamén
as acerquen e podan ir máis á instalación. Nese caso tamén, nestes días, comentaba yo o presidente, vais a condicionar a pista para poñer tamén aí, non para que fagades licencia por fútbol ou baloncesto, sino que se van poñer tamén unhas canastras e tamén aí pois unhas para que os chavales tamén se acerquen máis, unha, o xogo tamén atrai para que se acerquen a nosa modalidade, a modalidade do piragüismo. Tamén unha cousa que decía a concellera, que estamos facendo tamén nestes anos, non? Que darlle tamén un pulo ao coñecemento da nosa modalidade para a ciudadanía. Horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.